A través de vídeos e fotografías, as conselleiras de Infraestructuras, Ethel Vázquez e Mar Rosa Quintana, puideron constatar o avance dos traballos e as medidas de protección sanitaria impostas por mor do COVID-19. Na xuntanza virtual, na que tamén tomou parte o alcalde Adolfo Muiños, informouse de que estarán rematadas na primavera do ano que ven, tal e como estaba previsto. O novo colector, que dá capacidade suficiente para conducir as aguas residuais á depuradora, está executado sobre o paseo, que tamén está totalmente acondicionado e, polo tanto, posto a servicio dos veciños. O tanque de tormentas está a executar, tanque de tormentas soterrado, que regulará o caudal, que, sobre todo de agua de chuvia, para que chegue á depuradora, previo unha estación de bombeo. Sobre o tanque de tormentas, pois está a impulsión do bombeo executada. Están executadas as pantallas, preparándose pois, para que nos próximos días pois, poida entrar a tuneladora para avanzar no tanque de tormentas. En canto ás obras de ampliación de EDAR, a titular de Infraestructuras tamén informou de que marchan a bo ritmo. Estánse cos traballos previos finalizados prácticamente. Está executada a rampa cara ao Club Náutico, que se recepcionará no día de mañán e, polo tanto, a disposición para que mañán se poda reiniciar a actividade deportiva. Tamén estáse a realizar o movimento de terras finalizado, excepto a zona pois, asociada ao lastrado do verquido da depuradora. Ethel Vázquez referiuse a que estas dúas actuacións son estratégicas para o goberno autonómico, xa que, ademais de mellorar os servizos que se prestan aos veciños da localidade, contribuirán ao saneamento integral da ría de Arousa. Porque para a Xunta de Galicia son estratégicas as actuacións de saneamento integral nas nosas rías, pola nosa pesca, polo noso marisqueo, pola acuicultura e tamén polo turismo e tamén porque falamos de saúde pública.